No seu estudo, a restauradora de arte Patricia Muñoz tiña todo un desafío: traballar no óleo dun Ece Homo que estivo agochado anos no almacén do Museo das Mariñas de Betanzos. Hai algo na coherencia entre o marco que tiña, que o marco quedou no museo, o bastidor, a antigüedade do bastidor e a antigüedade da obra, que me daba a sensación de que tiña algo especial, polo menos en relación ao resto das obras que estaban ali. Foi ela quen o descubriu durante unha visita. Di que por pura intuición. O primeiro que fago é mirar o cadro por diante e despois por detrás, porque os reversos das obras teñen moitísima máis información da que pensamos. O sacar a obra e mirar por abuxeiro, pareceume que a obra tamén estaba pintada por detrás. O lóxico sería que se vera pois, o reverso do lenzo, non? Pero non pintura. Desvelado o segredo, houbo que limpar e retirar a tea. No estudo de restauración continuaron as descubertas. Tamén ten uns pequeniños buratos de outro montaxe anterior, que non sabemos o que pode ser. Aunque evidentemente non se vai volver a reutilizar, pero de cara ao estudio da antigüedade da obra pode ser relevante porque o tipo de tela e o tipo de fío pode darnos información tanto da datación da obra, podería, non sempre, porque non todos os datos sempre son determinantes, pero é moi importante conservar todas as pezas que se van desmontando e rexistralas. Entón, o que si se revelou ao facer a limpeza é que se ve, bueno, que ten veladuras, que ten diferentes tonos no sangue, que ten diferentes tonos na pel, o sea, hai certa calidade, cuidado. Isto é o que atopamos ao retirar a tea. Na miña trayectoria teño restaurado lenzos que están pintados por diante e por trás, pois porque o artista aproveitaba e pintaba outra escena ou así, pero que fose a mesma escena, o sea, a mesma imaxe, como cun carácter tridimensional, non? Como un carácter como de escultura, nunca o había visto. No reverso do cadro, o dorso do Ece Homo presentaba unha singular iconografía. Un Ece Homo que leva os signos, non, da pasión de Xesús. Estamos acostumados a ver heridas, a sangue, as feridas das mans, pero é que a espalda está completamente descarnada. Esa representación iconográfica é máis típica do arte novohispano. O lenzo podería datar de finais do século XVII ou XVIII. É unha primeira hipótese na que traballa xunto co catedrático da Universidade de Santiago, Juan Manuel Monterroso, e en colaboración co Museo das Mariñas. Simplemente pola súa antigüedade xa é moi relevante, non? A temática tamén é unha temática pouco usual, o formato aínda menos, coas investigacións pois tan superficiais de momento que temos, ca axuda do profesor Monterroso, pois a importancia non foi menor. Por iso tamén contactamos coa Comisión de Semana Santa de Betanzos. A confraría sufragou a restauración. O Ece Homo xa restaurado lucirá este ano na Semana Santa de Betanzos.